quere pasar desapercibido, por iso puxo un gorro e todo, sabes? Non... Prefiere permanecer no anonimato. Pero que lle pasou, Rubén? Porque, pois que... Tuvo mala suerte. Deu contra o coche da camuflada do tráfico. Pegou... Deu un golpe agora ese de tráfico no coche camuflado. Non estaba moi camuflado. Non estaría moi camuflado. No, estaba camuflado, por eso deu. Ele sí que está camuflado. Sí, por eso ele sí que está camuflado. Aí está. Nada, un aplauso para él. Gracias, ya está. No, porque igual é de Bertamirán. Sí. Igual é de Bertamirán, sabe e tal. Veña, vamos, porque hoxe temos xa... Vamos con o primeiro sketch da noite, aparte, unha das actrices que vai protagonizar o sketch, que non é Eva Iglesias, está nerviosa e perdida, viste como está atacada esa muller. Esa muller está fatal, esta non está para facer un sketch esa muller, vai non facer porque aquí vale todo, pero é que esa muller non está... Vamos falar desto do tema de poñer pelo, porque xa vos dades conta que hoxe en día o que é calvo... Quen se reu? Porque me señalei eu, non? Que siga así de poñer pelo. O tema de... Hoxe en día, o que é calvo é como o que é de círculo de lectores. É porque quere, é porque lle dá a gana. Non hai necesidade ninguna. Estaba aí Turquía, para ir poñer... Non, Mon dixeme a min outro día que el non pon pelo porque a el estar guapo, máis guapo, só lle pode traer problemas. Xa me dixaxe tú, non? Vale, podes ir a Turquía e agora xa en Galicia. Xa en Galicia xa hai clínicas que xa poñen pelo, inxertan pelo, moi ben. Xa antes era caro, pero agora xa é barato. Que pasa? Que ao ser barato, ao galego non lle gusta o barato. Non, o caro tampouco, pero o barato non lle gusta. O galego que lle gusta é o gratis. Sí, o gratis é o que lle gusta. Sí, o gratis, o gratis. Se non, mirade cando se fan ou cando se facían de braos sardiñadas, vía salía a xente comendo sardiñas que non lle gustaban as sardiñas e comíanas igual porque era gratis. Ou os vellos que comen caramelos, non lle comen, como pode comer tanto caramelos unha persona maior? Porque é gratis. E é gratis, chupa caramelo. Caramelo, tofe, caramelo de eucalipto, caramelo todo. Todo caramelo todo. Que pasa? Que isto do pelo estáse descontrolando de poñerse pelo. Hai países que queren financialo, que o Estado financie. Isto están pensando en Corea del Sur, que é un país. Hai Corea del Norte e Corea del Sur. Pois en Corea del Sur, aí está, queren que seña gratuito, que o pague o Estado, poñer pelo. Que aquí non che pagan un empaste dunha muela. Cuidado, aquí non che financia nin empaste da muela, e en Corea del Sur queren que o Estado pague poñer pelo, E dices tú, se Corea del Sur se puxo así, debe ser que o seu presidente ten falta de pelo. Pero entón busquei aí en Google, en internet, o presidente de Corea del Sur, a ver se lle faltaba pelo, e me salió este señor, que é o presidente de Corea del Sur, Lee Jae-myung, ten un pelazo que ten a cara metida nunha cueva, estáse quedando sin frente, estálle comendo a frente o pelo. Mira que maravilla, Outra cousa é que fora Corea del Norte, porque sí que é verdad que o presidente de Corea del Norte pode ser que teña algún problema co pelo. Vamos a ver unha foto de Kim Jong-un, que é o presidente de Corea. Eso vese que... Eso non está ben implantado, non está ben rematado. Eso é como a parte de abaixo de Portugal, está sin rematar, está... algo hai aí que non está ben. Bueno, isto do pelo, hai moita xente que o está facendo e quedando moito mellor, claro. Eu mismo, por exemplo, non sei se vos acordades, hai xa un tempo, uns meses, unha tarde, no que anda aí, co meu compañeiro Juan Fuentes, probamos a ver que tal nos quedaba os dous poñer pelo. E salimos así, os dous. Mira, pai. Si foi unha risa de pena, non? Nin con pelo quedarías ben, Si, a mí non me queda ben, pero a Juan Fuentes tampouco lle queda ben. Por certo, Juan Fuentes, compañeiro de Quen anda aí, que está hoxe de cumpleaños. Bico grande para o grandísimo Juan Fuentes. Que vou para lá? Vou para ali. Dame un momento.
por 2 ou 3.000 euros, creo, Oh, En serio, póñenche todo por aquí arriba, pa, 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 pa. Pela, pelo, pa, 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 pa. non me convence. No? Estou máis cómodo así. Tú canto levas sin pelo? Un par de días. Perfecto. No, eu tamén teño medo de empezar a perdelo, Así empecé eu. No. No, pero en serio, nunca o pensache, porque ahora hai xente, ahora en serio, hai xente que queda espectacular, Vai ser que non, casi mellor que non. Bueno. Estou máis cómodo así. Vamos co primeiro sketch, vai ir sobre eso, ¿no? Sobre o implante capilar, e para eso temos dúas grandísimas actrices, Eva Iglesias, como a sempre, que hoxe ven acompañada da maravillosa e que ve moi nerviosa, Patricia Pérez! Está nerviosa, perdida. Para. ¿Qué tal? Non me digas que levas o guión na man. Sí, pero para por... Vamos a guiar unha man. Pero está como no examen, se non estudiache antes, agora non. Seguimos perfectamente. Eu vou che dar a clave para que che quede ben, os que. Veña, Unha cousa que me dixeron a min e que me valeu para a vida. vale. Mira. Faino ben. Vale. Faino ben. Esa está. Esa está. Esa está. Aplausos para Patricia Pérez de la Iglesia. Veña por aquí. Ai, pase por aquí e sente. Sente un pouquiño, sí. Ui, ese peliño... Ese peliño que vese moi débil, Moi débil, moi débil. Claro, xa ve os pelos na almohada, na ducha, verdade? Bueno, eu non vin, quero dicir... A ver, claro, é a primeira fase do pelao, negar a realidade. Non, eu non o estou negando, só estou A che ver, dicindo que eu Milleriña, non me conte milongas. A solución é o implante. Eu non lle estou dicindo que non. Eu o que lle quero dicir é que eu de momento Pero ainda non quere vin... aceptar de unha vez a súa realidade, o seu problema, desgraciada. Sabe que día hoxe? Hoxe é o primeiro día... Non, Milleriña. Hoxe é o primeiro día da súa nova vida. E con pelo vai notar como lle mellora a autoestima, vai lle mellorar a súa vida sexual. Non me di. Home, claro que sí. Pois eso está moi ben, o da vida sexual, está ben. Claro, Sí, sí, claro que sí. Bueno, supoño que terá moitas preguntas. Sí, teño moitas preguntas, por exemplo, se me deixa falar, podo falar agora? Bueno, sí, pode. gracias. Gustaríame saber se todos eses beneficios tamén me van a afectar a min sendo trasplante para o meu marido. Hola. Que para meter o coche que non había Séntate. non había onde aparcar, nin en consultas externas, nin en recetas. Estaba todo... Fala o noso idioma. Fala o noso idioma. Lo que idioma Se vai falar. fala o galego. Yes! Menos mal. Yes, all right. All right. Xa me deixa máis tranquila. Pero por que o di? Non, porque como non é da India. Da India? Que India era da Serra de Outes, home? Que pasa? Ali hai máis vaqueros que indios. Onde son eu, sí. Por que levas eso na cabeza, tío? Moncho da Chata, cando foi a Turquía, cando volveu no avión viña con isto na cabeza. Sangraba como un cocho. Non me diga. E quedoulle o pelo moi... porque puñaronlle pelo da espalda. E quedoulle moi raro, así. Eso Sí, aquí non moi... pasa. No. Eso aquí non lle vai pasar. Turquía, eu prefiero aquí. Sempre tes que andar pintando as comedias, Dios mío, ten que perdonalo, pero é que está moi nervioso. Que, a doutora? Estános explicando. Este que explica, vale, pensei que era que me iba... Bueno, a que me iba a trincar. Bueno. No, é a doutora. Vostede estea tranquilo. Eu estou moi tranquilo. Tranquilísimo, Tranquilo. Porque ademais vai notar como vai... Que non está tranquila usted. Non, É eu dicir, estou moi... eu estou tranquilo. Eu son así de base, non se equivoque, É que eu señor. para estar tranquilo necesito estar nervioso. Atende ao que che está dicindo. Contalle, Non, señorita. que... Mira, contocho a ti. Contocho está ben, está Contocho a ti. perfecto, contocho. Vale, pois Eu vai contocho, notar... ti contamos, nós contamos, ti E contamos, nós ti nos contamos. Aí contamos, está. claro. Me deixaba falar ela, ahora non
A ver, por favor, un pouquiño de orden, Dime. Que esta é unha consulta moi seria. Quero dicir que vaille mellorar a súa, non sei, a súa autoestima, vai Vai ter mellorar máis... a autoestima. Sabes que che vai mellorar tamén? Sí. A vida sexual. Eso. Vai mellorar. Dixo ela. Home, é que a peor non pode ir, ou mete un arao polo cu a todo. A peor non pode ir. Bueno. A peor non pode ir. Ai, meu Deus querido. E a min beneficio, a min salir á rúa, tampouco moito, porque eu son de Bertamiranes, que vive con a señora que é de Bertamiranes, pero tampouco me dá igual. Fora de Ponferrada, se... É unha cousa que lle quería dicir eu. Eu aos temas médicos, se non lle importa, todo o que é bueno, todo o que é tema de médicos, lévaos a miña señora. Sí. Entonces, para isto tema de implante, vale que veña ela ou teño que vir eu tamén? No, pregunto, por si acaso, Non, pois a ver, a usted que lle parece? É unha consulta presencial, por tanto... Non trasplantan a domicilio. Non a domicilio, por agora Sin non. embargo, teño un cuñado pintor que pinta as casas a domicilio. Sí. Moi ben. Pinta as casas Hombre. a domicilio. Sí, sí. Non, pensei que ao mellor... Non, mire, eu voulle explicar como vai ser a súa intervención, Sí. vale? Van intervenir, non? Vanlle Entre intervenir. Entón, vanlle extraer o pelo de aquí abaixo, que espero que teña moito, mentén, moito pelo, e vanllo por na zona superior da cabeza, así, me entende? Vai, usted entende? A min a súa De melena... aquí pa aquí. A min o seu rizo non me vai quedar ben, Que non é o dela, mona. Quítanche a ti o pelo daqui da nuca e métencho aquí. Que xa non me queda na nuca tampouco. Non lle queda na nuca? Van ter que preocupe. quitar ou das pernas. Ou, claro... Bueno, está calado, está calado, está calado. Menos mal, Está calado. menos mal. Ai, a ver, eu digo unha cousa. Pero, Eu apunto... Eu sei, minha filha, eu sei. Jesús bendito. Deixe apuntado aquí ao doutor, que se quere ese rizo, Bueno, A ver, por favor, é que está se moi quere mal. ese rizo... Bueno, A ver, non dude desta clínica, me No. entende? Eu- Porque na clínica Bergantiños levamos máis de 30 anos poñendo pelazos. ves? Mire, Eu de todas maneiras, se non desperto... Oiche, se non desperto da eutanasia... Anestesia. Da Anestesia, eutanasia, señor. da eutanasia non desperta... Da eutanasia non despertan a maioría. Bueno, A maioría non despertan. Se non desperto da despertas de que? da eutanasia... Bueno, de todo tens que facer un drama, Dios mío, que é un drama. Ti sabes as que arman a casa para tomar un xarabe. Un tío noso demos eutanasia. Tranquilo que- Díalle eutanasia, pero non lle dije nada, que sorpresa. Bueno, Sí. non fagas caso. Non volvimos velo. Dígame. Que era? non, que queríalle dicir que aquí non se preocupe que isto é anestesia local. Aí é local. É local. Bueno, local tamén é a policía e cada mangante polo medio. Pero non lle O sea que non... sirve, O sea que local... É local... Como si é protección civil. A ver, Non che está dicindo eso, está che dicindo que non che dormen todo. Eso. Non che dormen completamente. Somente son unha parte. Claro. Unha parte de onde se extrae o pelo, Dormen para unha logo volverlo a implantar. Galloso cando lle operaron agora... Bueno, cala. A Mira, Galloso vouche- puñaron unha cadera de piscifactoría, unha cadera nova. E tiveronlle que rasurar. Ah, sí, Sí. rasurar. Calao, que sabes ti? Dixo mo Galloso. Bueno. É que veo a enfermera, estaba aí rasurando, e tuvo que aguantar yo, chuller yo. A ver, por favor, Contou a mi Galloso. pero córtalo, Había un momento... Anda, que estou seriosa. Aguantou yo así, estaba aí rasurando, porque hai que rasurar para que entre as máquinas. Sí. E cando estaba así, dixo yo Galloso, solte o que xa se aguanta solo. Rime cando me contou. Contou outro día. Había que verlo, pode ser Quedou verdade. moi ben, Da cadera, do outro xa estaba. Do outro estará medrando. Sí. pero- Bueno,
Ai, ai. Deixa falar. Sí, sí. Non, eu como lle dicía antes, estou moi tranquila da intervención que lle imos facer, porque levamos máis... Vamos intervenir. Vamos a intervenir. Nunca Vamos a Pero podes calar. Non cala, É que é imposible. É imposible, pero para que A estea miña familia tranquilo... nunca houve ningún intervenido, sempre foi xente No. xente reta e de misa. Pois e non- usted vai ser o primeiro, porque se está aquí será por algo, Sí. me entende? Un pouquiño de seriedade, Sí, vale, vale? Un gracias. pouco difícil vendo así, pero eu tamén o vou a intentar, me entende? Entón, como lle dicía, levamos máis de 30 anos na clínica Bergantiños poñendo pelazos, e para que estea ben tranquilo, A ver. mire, voulle presentar algúns clientes que son amigos nosos, porque Sí. levan moitísimo tempo. Os chunguitos, por exemplo. Antes, mira Eso que era- cousa eso era máis fea. antes. Home, claro. Mire que horror. Sí, Que sí. feos. E agora? E despois, como están agora? Mire pa aí. Non lle dá seguridade. Non lle dá seguridade. Así mellor, sí. E teño máis exemplos de amigos. A ver. Outro, por exemplo, el Puma antes... Mire. Ese antes. Ese era antes. No parece, é que No parece. E mire como está agora, despois da intervención. Que lle parece? Tantos anos. Perdón? Pero tantos anos pasou dunha foto a outra. Nada, despois da intervención. E o tío foi facer a foto ca mesma chaqueta. Usted fixese Tuvo en esa todo, precaución o tío, quedara Ir ca igual. mesma chaqueta. Que lle parece? Teño máis exemplos. Por exemplo, Galloso antes... E despois... Non, é que esta colouseme... A ver, poñao antes, poñao antes. Perdón. É que Poñao... colouseme. Mira. Claro, é que aquí tamén facemos depilación láser. Sí. Sí. Ai, fixo Se lazo. tuvera feita a depilación non tiña que andar por movimiento. Bueno. Esta colouseme. Bueno. Xa está máis seguro, non? Hombre, a ver, moito mellor, pero unha pregunta, señorita. Dígame. O que me comentou antes da vida sexual, eso cando empezaría? A partir de Bueno, que... eso mellor que lle pregunta o doutor que valle facer a intervención. Como? Ven o doutor ahora para Sí, explicar. Moi ben. exactamente. Eu pensei que era usted. Eu non, ademais está a piques de vir e xa Venga. lle abre a ficha, vale? Que non nos abra a ficha. A ficha. Vale. Hasta Ven o logo. médico ahora. Eu pensei que era la médica, No, non? esta é a que explica. Ah, vale, Esta é a que explica, pois será que che cobre. Vale. Sí. Bueno, pues nada. Isto é peligroso, Bueno. Teu cuñado xogando ao fútbol rompeu o menisco, operouse e ben, ves que quedou tonto perdido. Non empeces a romperme a cabeza que a ti non che pasa. Non me pasa porque non xogo ao fútbol. Non che pasa porque xa és tonto de todo. Xa. ¡Ostra! En casa de Herrero, cuchillo de palo. Bueno, Claro, a veces estás aí traballando para fora, traballa para fora, está e o da calado. casa queda sin facer todo. Ya está. Bueno. Vas a hacer peor, coño. Como maneja o Windows, o tipo, Non che vai fazer caso que non levanta a cabeza. Jefe, que hai que salir, creo. No. No me opero, no. Levante. No. Sí. Hombre, vámonos. Siéntate. Vámonos. Como me vai poñer pelo un señor que non ten pelo? Pero estamos locos, Pero ou ti que? que sabes por que non ten pelo, a mellor é alérgico ao Ai, pelo. é alérgico ao A pelo. mellor si non lle prende. Sí, eu non lle prende. Home. No, pero eu cando me vou operar da cadera non quero que entre o cirujano coxeando. Bueno. No. Date
Date quieto. No. Date quieto. No. Bueno. Re. Aurora, que non ten pelo. Bueno, outra vez. E vai me poñer pelo a min e non ten. A operación xa está paja e non devolven os cartos. Toma por saco. Home. Dache igual. Ahora séntate, La ponte madre que tranquilo me un parió. pouco. Hombre, por el amor de Dios. Esta xente sabe ben o que fai, ou non vistes os chunguitos como quedaron? Os chunguitos... Hai que darlle a encender aquí antes. Amparo. Deixa que fale. Amparo, que non ten un pelo, non me vale, non me vale. Bueno. Non me vale, este home vai comer a paella fora, na come na casa, este home... Non me fastidies. Fai frío, jefe? Bueno, tendo pelo ainda che tapaba un pouco as orellas, pero así nada. Es un faltón. A ver, vamos. Mire unha cousa, doutor. É que ten os dedos moi grandes para operar, pero bueno. Coita, mire, unha pregunta. E o da vida sexual sería solo co meu marido? Un momentiño, podes vir un momento que morreu o outro? Séntate. Séntate. Séntate! Aiche! Aiche, que dixo? Morreu outro. Bueno. Outro. Non dixo morreu un, dixo morreu outro. Caen como chinos aquí. Doctora! A mí non me opera, a min ese non me opera, non. Doctora, Non me dígame. opera a mí, se non ten pelo, vai me poñer pelo a mí. Queres calar? Coño! Que estrés. Mira, Que eso é como que se che dé... Dígame, señora. Como se che dá clases matrimoniales un cura. Bueno, Eso non ten sentido ningún. mira, podes tranquilizar ao meu marido que está moi nervioso, Pero- pois moi Voy a nervioso. tomar o pulso e vai quedar aquí internado. Mira, a intervención é segura. Segura, por sí. suposto, pero- Por eso o médico non fixo, por eso que é segura, non te fastidia. Pero- Os chunguitos eran 7 ou 8, quedaron 3 nada máis. Que... Xa vale. te voy tamén. Non me vale. Non me vale. A ver, é moi segura. Moi segura. Vamos. Non entendo como poden dubidalo, cando é un dos mellores expertos a nivel mundiais en implantes capilares. Eu quero que me opere este. Ai, que... Claro. Vale, ahora entendo todo. Mierda. A Xa madre está. que me parió. Xa está. E nós pensando. Claro. Que te vas a rir. Nós pensando que o outro era o médico. Pensamos que o médico era outro. E, óbelo, sentado aquí, sabe, Claro. dixemos nós, é o médico, e non Claro. ten pelo. E o médico é este, e o outro que veu antes, o pelao, era o informático. Claro. No, Claro. e dixo este, morreu o ordenador. Claro. O que veu antes era o informático, este é o médico, non? Pois non, este é o informático. O médico é este. Que dicía eu, ao final. Ao final, non dicía. Un aplauso para eles dous, un aplauso grande. Espera, onde vai? Espera. Señor, ven aquí. Este señor non entende as indicacións. Tu tes carné de conducir? Que yo quiten inmediatamente. Un aplauso para él. Bueno, que tal?